son Mané, formo parte de Sacha na Horta, este grupo cumprido de xente, homes e mulleres traballando na Horta. E nada, estamos hoxe na Sala Rebullón coas compañeiras da Verbena das Irmandiñas, pois que é un proxecto que pretende visibilizar a diversidade de músicas que hai no país e a capacidade que temos para montar moita festa. Bueno, nada, falando do proxecto das Irmandiñas, bueno, somos 4 bandas nas que priman as mulleres en Río do Solán, ainda que tamén hai homes, como ben se pode ver, son tremendos. son poucos, pero dos vos. Nada, bueno, intentamos con este proxecto o mellor facernos un oco nós, porque sí, porque nos dá a jana nos sitios onde non nos lo daban. Entón dixemos que non nos lo dan, pois pollámoslo nós. Estarás coas Irmandiñas, Vicky montando vocación. Esta é a nosa, hoxe sabemos nos lesión. Bailando coas outras, enganchate a cadea que te libera. E imos conquistar a nosa verbena. Campo de batalla, campo de batalla, campo de batalla. Hoxe por pouco e muller, campo de batalla, campo de batalla, campo de batalla. Son Iseo, outra das 4 voces achadoras. Un pouco por continuar aí co que comentaba María, é que isto que estamos facendo xa aquí, tivemos que organizar nós xunto con 6P's Producións, que nos está axudando neste tema de xestión, porque realmente nos está custando un pouco sacar este proxecto á luz, cousa que é difícil de entender, porque mira que atractivo, non? Que xa damos o festival, xa damos a festa toda montada. Hai estilos moi diversos, van dende un rollo máis tradi ao top da festa, aí a dalo todo e arrancarse as camisas a mordiscos. E aínda así, co lindo que é, que o damos con equipo técnico, o damos con escenario, o damos con todo feito, e nos está custando un pouco movelo. Entón, como, bueno, igual é que non nos viron ben, non? Por eso estamos hoxe aquí montándonos a festa, tamén acollidas e recollidas por esta xente da Saliña Rebullón, que tamén lle mandamos aí unha aperta sachadora. Preguntábasenos antes, bueno, a nosa vivencia como mulleres dentro da música, ¿no? E da escena galega, digamos. Compartindo coas compañeiras de Irmandiñas, sí que falábamos, ¿no? De que, ademais de querer visibilizar toda a potencia e toda a diversidade que temos na nosa música, tamén incorporar unha perspectiva crítica, ¿no? Intentamos facelo nas nosas letras e na maneira na que nos situamos nos escenarios. Somos homes e mulleres, pero sí que procuramos visibilizar ese liderado das mulleres, letras que bueno, un pouco fuxan dos machismos, ¿no? Que aínda que teñamos incorporados, bueno, intentar que nos entre polas orellas e poder bailar a ritmos de músicas e de letras que non reforcen estereotipos machistas e que, bueno, nos fagan bailar libres por completo, ¿no? E poder realmente vivir e sentir esas letras. E un pouco é o que procuramos, ¿no? Esta noite pago
caixa de mistos na mochila, carreira de obstáculos, pra ver quen nos para os pés. Salto a cancela dunha propiedade, salto a cancela doutra propiedade, salto a cancela dunha propiedade, salto a cancela doutra propiedade. Sí, despois tamén vemos como efectivamente, ¿no?, as irmandiñas pode ser un reflexo do que pode pasar a nivel máis global. Hai moita diversidade de músicas e moita potencia artística creativa neste país, pero faltan apoios decididos, faltan infraestruturas e estruturas para realmente poder visibilizar e poder vivir disto, ¿no? E cando se nos pregunta si como mulleres vivimos algún capítulo de discriminación, bueno, eu sí que teño sentido, a verdade que antes falábamos, non temos compartido moito coas compañeiras, ¿no?, cousa que sí que compartimos igual outras vivencias máis en clave vital. Sí, pero sí que ás veces pois notas este rollo de poñerte en riba do escenario e parece que somos un grupo, ¿no?, de chavalas aí, non sei, certas miradas ou certos comentarios, sobre todo máis ao principio, igual nos fomos gañando en seguridade e iso tamén axuda, ¿no?, a decir, a plantarse de outra maneira. E despois as típicas que eu pensaba que nunca iban a acontecer, pero sí, de confundir o guitarra co teu mozo, ¿no?, como, sí, que pase. Digo, tío, aquí as lideresas da banda somos nós tamén. Entón, bueno, por aí. Quería decir o increíble que sería para mí poder disfrutar do espectáculo do outro lado do escenario, porque creo que ver a estas 4, agora 5 rapazas tan empoderadas en riba dun escenario é unha das cousas que a maior parte da xente resalta do espectáculo de Sacha na Horta. Entón, eu creo que eso xa é un paso cara adiante nesta loita feminista que realiza Sacha. E aproveito para presentar a nova compañera, ¿no? Sí, e podes facer unha pregunta antes de que pases. Sí, como que significa para un rapaz como a ti, tamén con sensibilidade feminista, tocar, un pouco xa dixete, ¿no?, pero tocar. Home, como acompañante e partícipe, pois pues, todo unha honra, eso sí, me gustaría verlo dende diante, algún día. Pero bueno, mientras no, a gozar no escenario. Teñen pavas, teñen avizas, pero hai unha falta. Que chama e falta?
Hola. Pois eso, eu sou María, trompetista. É unha honra para min estar neste grupo con estas mulleres bravas e estes homes bravos abrindo camiños, que é do que se trata, ou como se di, queda moito por sachar. Pois aí estamos no camiño. Encantada de estar aquí. Certo que tivemos tempo para paralo, pero agora temos tempo para tomar o sol. Faremos en Xinzo un novo Las Vegas, faremos de Compostela un novo salón. Parque temático nas Fragas do Eume, quen quere agua cuidando del sol. Malo será, que non caia máis panza no goberno central. Agora imos ser por fin un máis na política turística peninsular. Pero para min unha anécdota divertida de todo este proxecto de Irmandiñas é o como, non? Que non é só, non é exclusivo do proxecto de Irmandiñas, pero que é como moi revelador da situación que temos con esta falta de infraestructuras e o difícil que temos de sacar estas cousas adiante por mulleres e, bueno, eu que sei, cuestión de xénero, cuestión de clase, cuestión de todo. O caso é que tivemos que ir preparando todo o proxecto, preparando un tema en común e tal, todo por WhatsApp. sen vernos as caras, cada unha pues, na súa vida en uns tempos imposibles, todas con traballos e con familias moi difíciles de arrexuntar. Entón, de novo, como salientar o difícil, como toda implicación persoal e social que isto implique, que isto le que va consigo, ¿no? Que case activismo social, ou sen case, activismo cultural. Como queremos deixar referentes novos para que a rapazada que vai a unha festa, que vai a un concerto, pues poida telos, ¿no? Como outra maneira de aparecer polo mundo, de, pues, se cara nos me ocorrería a min terme apuntado a clases de batera se non vira a Lorena de Tetas a mamporrear con toda a alegría que da mamporrea, ¿no? Entón, ese activismo e despois tamén eses cuidados de como nos cuidamos entre nós, con toda esa riquiñura que tamén falamos ás veces, non? De esa maneira de facer que sí que queremos que incorpore o feminismo e que sí que sentimos que é así, non? De mimarnos, de entender que os tempos que temos, as dificultades, de agora xa colle o relevo e esas cousinhas que tamén penso que marcan moito o pulso do proxecto. Cada mañá levanto, me da cama, salto pola ventana e descubro un día máis que de día non sei voar tal como algo te fazía outro día aprendendo a andar. Deixarei a fresta aberta por se acaso pasas cerca. Este corazón que un beso por querer. Suspiros de papel siempre estás, no como las niñas más.
barco. No me lembro de nada, pero que o que hai na cama este bulto meu caro. Ai, Dios mío, que este tío está que se cantó na cama, Dios, no vuelvo a tomar licor. Cando espete, que mi cariño no me vaya a ser que tú te oves en esta cama, obrador. Mil miradas, no licor. Enterado.